Coma se dun auténtico poboado celta se tratase, o Porto do Son volveu esta fin de semana ás súas orixes. A Feira Celta, xa consolidada como unha cita festiva obrigada no calendario estival da comarca, congregou a centos de persoas atraídas pola gran oferta de animación. Bueno, llevamos aquí desde el martes trabajando la decoración, la ambientación, la organización del espacio y en esta ocasión la Fragua de Vulcano ha traído un despliegue de animación, tenemos teatro, música, títeres, juegos infantiles, una pequeña imitación de un castro celta. Bueno, hay un par de sorpresitas de gran formato que suelen ser a última hora de la noche. O mercado, no que se podían adquirir pezas artesanais do máis singular, as propostas de animación e os espectáculos de gran formato, combináronse cunha oferta gastronómica do máis apetecible para facer desta feira unha cita única. Sí, o sea, viñamos a propósito a ver os puestos e tal, a ver que había este ano. Bueno, cualquier espectáculo así que hacen malabares con fuego, luego todos los puestitos de, bueno, de tienditas, de joyas, también son muy bonitos, además son artesanales, y luego los puestos de comida, pues también hay muchísima variedad, entonces todo merece la pena y además el pueblo es pequeño, entonces se recorre todo rápido, entonces.